Ola, Pablo Casado, dixéronos que viñas este fin de semana a Galicia. Pois, benvido a esta terra da acollida. Queríamos te convidar, se tes un anaquiño libre, a que visitases esta institución que temos aquí. É o Museo do Pobo Galego. Mandamosche 2 entradas para que podas vir acompañado de quen tú queiras, seguramente de Alberto Núñez Feijóo. Pensamos que é mellor un paseo polo museo que un paseo en barco pola ría de Arousa. Pregúntalle a Alberto por qué. Nós, como somos un pobo de migrantes, non entendemos a túa xenofobia, o teu discurso racista con relación a xente que ven polo Mediterráneo fuxindo das guerras, fuxindo da miseria. Nós fomos eses, os que tú non queres no teu propio país. Pablo, xa estamos dentro do Museo do Pobo Galego, concretamente na parte que se refire á nosa historia. Esta parte está chea de maletas, de migrantes, de xente que, como a nós, tivo que salir de Galicia na búsqueda dun futuro mellor porque a súa terra non lles daba posibilidades, nin a eles nin ás súas familias. Por iso, como galegos e galegas, nos sentimos identificados ca xente que ven no Mediterráneo, fuxindo da guerra, fuxindo da desesperación, fuxindo da falta de oportunidades na súa terra. E por iso non entendemos o teu discurso, un discurso xenófobo, un discurso racista, un discurso de medo estranxeiro. Nós, os galegos e galegas, tamén somos estranxeiros no mundo e, sin embargo, loitamos para integrarnos, para construir mellor as sociedades que nos acollen. E estamos seguras e seguros que despois desta visita a Galicia, a túa percepción sobre a inmigración cambiará definitivamente. Pablo Casado, esperámoste. Para que a cidadanía vexa que cumplimos co que decimos, imos coller un sobre, meter as entradas do Museo do Pobo Galego e enviarles a Pablo Casado. Que crees que vai facer Casado cando lle cheguen as entradas que lles mandamos? Bueno, eu creo que cando vexe un sobre vai facer chiribitas os ollos, eso en primeiro lugar. O que non sabe Casado é que os cartos quedaron ali no museo. A próxima vez temos que acordar, cando veña a visitar outro museo de Galicia, de collera de estudiante. O que non sabemos é se ten carne de estudiante porque non sabemos siquiera a día de hoxe se está matriculado no máster, non? Pero iso fabricase enseguida. E tú crees que se decepcionará cando abra o sobre e vexa que non hai cuartos ni nada deso? Eu penso que non, está feito con moi boa vontade.